A visita do conselleiro do Mar, Alfonso Villares, a Portosín tiña como principal finalidade comprobar o resultado das obras levadas a cabo nos últimos meses nas instalacións da lonxa. Os traballos consistiron basicamente na mellora da estanquidade da rula, coa renovación da cuberta, a eliminación das filtracións das fachadas e o acondicionamento de varios espazos interiores, como é o caso da zona de oficinas. Uns traballos sufragados na súa totalidade por Portos de Galicia, cun investimento superior aos 170.000 euros. Creemos que é importante revitalizar todos os portos que ten Galicia. Eu creo que o sector do mar sempre dicimos que é moi importante e sí que é moi importante, creemos que é imprescindible para Galicia, para a nosa forma de ser. E cando hai proxectos tan vivos como o que hoxe aquí se acaba de presentar por parte da súa cofradía e do seu patrón, pois hai que a eses proxectos hailles que dar salida e hailles que dar continuidade. A xente ten que vivir do mar, quere vivir do mar e nosotros queremos que a xente siga vivindo do mar. Pouco a pouco vamos poñendo de acordo o noso puerto como a clase de A que é, como sendo un puerto de cerco de clase A, e queremos poñer todas as modificacións, todo o modernidade que haba no puerto sería pues, favorable para a nosa cofradía. O patrón maior aproveitou a visita do conselleiro para trasladarlle tamén varias peticións, entre as que se atopaban a climatización das actuais instalacións da nave de Redeiras e un proxecto pioneiro de modernización da zona de venda en Lonxa. Durante o encontro tamén se analizou outro proxecto pendente, como é o da ampliación dos atraques pesqueiros no Peirao e a mellora do abrigo da Dársena, que suporá un investimento de ao redor de 2 millóns de euros. É un proxecto que tamén xa viñera aquí a anterior conselleira a presentalo por necesidade da distribución da zona do puerto e tamén é un proxecto que, bueno, eu creo que en pouco tempo será unha realidade e a seguir traballando como hasta ahora para iso, para que os mariñeiros, armadores, patróns sigamos sendo un referente. Iso xa está licitado, xa está o proxecto feito, xa está confirmado, xa fai un ano, en principio teria que estar listo a finales do 24, vamos a dar hasta mediados do 25, pero sí, está feito, estou en contacto con eles, bueno, estáse facendo en talleres, despois iría a colocalo. Posteriormente, o titular de Mar desprazouse tamén co resto de autoridades ata Porto do Son, para achegarse á zona do Peirao e poñer en valor o premio concedido na última Bienal Española de Arquitectura e Urbanismo, o proxecto de rehabilitación levado a cabo na fachada marítima.